¿Qué tal? Saludos, ¿cómo están? Muy buenos días. Reducir el tráfico pesado, dar más protagonismo a los peatones, usar más el transporte público. Las ciudades gallegas vienen desarrollando en estos últimos años sus particulares estrategias para diseñar sus modelos de urbe, hoja de ruta que han definido para conseguir ser ciudades más sostenibles, más avanzadas, para reducir sus índices de contaminación y también para que sus vecinos puedan disfrutar más de sus espacios públicos. Un asunto que hoy abordamos, que hoy analizamos aquí en el marco de estas jornadas de sostenibilidad que organiza La Voz de Galicia. Vamos a mirar lo que han hecho y lo que van a hacer en 4 ciudades gallegas, en A Coruña, en Lugo, en Pontevedra y también en Vigo y en toda una provincia, en la pontevedresa, a través del Plan Ágora, con los 5 invitados que hoy nos acompañan aquí en las instalaciones de este museo de la Fundación Santiago Rei Fernández Latorre. Inés Rei, alcaldesa de A Coruña, que tal, bo día? Que tal, bo día, moitas grazas polo convite. Miguel Anxo Fernández Lores, alcalde de Pontevedra, que tal, benvido? Pois bo día e moitas grazas por invitarme. Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, bo día. Hola, moi bo día, un placer. Elena Espinosa, tenente de alcalde do Concello de Vigo, responsable das áreas de seguridade, de economía, de empresa, benvida tamén. Bos días e moitas gracias por esta invitación. Tamén nos acompaña Uxío Benítez, ele é deputado na institución pontevedresa, responsable das áreas de mobilidade e de espazo público. Benvido tamén e bo día. Moi bo día, moitas grazas por convidar e poder ver tamén a realidade máis alá das cidades que tamén representa o resto do territorio galego. Bueno, imos ir coñecendo o que teñen feito, o que veñen desenvolvendo nestes últimos tempos, pero tamén os proxectos de futuro que teñen desde cada unha destas zonas. Cara onde camiña a Coruña, por exemplo, e despois iremos achegando os proxectos máis concretos, pero voulle plantexar a todos. Cal é ese modelo de cidade de Coruña, alcaldes? Pois ese modelo de cidade é basicamente o que relatabas ao principio, non? A búsqueda de espazos máis amplos, a procura dunha cidade máis sostible, máis inclusiva, máis resiliente, unha cidade pensada para o futuro, para o presente dos que estamos, pero tamén para o futuro das xeracións que veñen detrás. Nos apostamos polo cumplimento dos obxectivos de desenvolvemento sostible da Axenda 2030, concretamente o obxectivo 11 que fala de cidades e comunidades máis sostibles. Buscamos a mellora da calidade dos espazos urbáns, a cohesión entre os barrios, compactar a cidade para que o peatón deixe de ser peón, para pasar a ser ciudadano, para pasar a ser unha persoa que aproveita o espazo urbano, un espazo urbano de calidade, onde sentirse máis seguro, onde poder desfrutar do espazo libre, onde primar fórmulas de mobilidade máis sostibles, máis brandas, favorecer o transporte público e crear espazos de calidade. Iremos coñecendo ademais o que ten feito a cidade da Coruña e as previsións de futuro. No caso de Pontevedra, alcalde, son xa unha referencia en Galicia, cara onde máis van camiñar nesto da sustentabilidade? Bueno, pois nós, humildemente, temos avanzado moito na recuperación da cidade para as persoas. Bueno, xa estamos a falar de hai 22 anos, eu creo que a definición exacta de como era aquela cidade hai 22 anos era unha especie de botafumeiro de contaminación, onde había moitísimo ruído e o espacio público estaba ocupado mayoritariamente nun 70% polos vehículos a motor, e nós o que fixemos foi darlle a volta como un calcetín a toda a cidade, deixar o 70% ou algo máis de espacio para as persoas e o resto para os vehículos necesarios e imprescindibles para que a cidade funcione, non? E iso significou un cambio radical, non? Nas costumes da xente, na percepción da cidade, e temos que, efectivamente, non chegamos ao 100% do territorio, temos que seguir traballando nesta línea, non? Desa, chamamos, excelencia de diseño urbano saludable, porque además aquí ten que ver a saúde, ten que ver a autonomía das persoas, especialmente as máis débiles, sexan nenos, ancianos ou persoas con discapacidade, e ten que ver tamén, en fin, que a cidade debe ser un espacio de convivencia e non deben ser un sumatorio de carreteras destinadas ao tráfico a motor. Bueno, nesa línea seguimos traballando, igual que en outros aspectos da Axenda 2030, que en algúns aspectos está moi avanzada na nosa cidade,
pero tenemos que seguir avanzando nesa línea. Iremos coñecendo. Imos ata Lugo tamén para saber así, con estes trazos grosos, a priori, en principio, despois desenvolveremos máis os modelos de cidade, pero cal é a aposta que se fai desde Lugo? Bueno, pois eu creo que un decide onde quere vivir basicamente por dous motivos. Un, polas oportunidades que se dean, porque senón, evidentemente, por moito que queiramos e teñamos unha cidade agradable, pois temos que marchar e traballamos encamiñado a dar ese Lugo das oportunidades a través de distintos planes que estamos desenvolvendo. E outro dos motivos, se ten oportunidade de decidir en función das oportunidades laborales, é unha cidade amable, unha cidade integradora, unha cidade de servizos, unha cidade segura, unha cidade sostible, que creo que cada vez a sostenibilidade está máis en boga, que dentro de pouco serán xa directrices obrigadas a realizar en este campo, en este senso, e que dende Lugo é unha convicción onde levamos os últimos 6 anos traballando dende o campo da sostenibilidade para ser unha cidade proactiva na loita contra o cambio climático, para ser unha cidade resiliente, para ser unha cidade onde combatamos de forma activa este eido da loita do cambio climático, pero sobre todo despois onde recuperemos espazos públicos e onde cada vez o cidadán tamén cada vez máis exixente poida disfrutar deses espazos públicos. Nos, como decía, levamos 6 anos traballando, en este momento pospandémico quizáis tamén somos máis exixentes e demandamos máis estos espazos, pero non só unha zona verde, unha zona onde poder estar, sino unha zona onde poder interactuar de maneira interxeracional, que o que buscamos e o que estamos deseñando nas distintas estrategias que estamos desenvolvendo na cidade para ser esa cidade integradora e integradora en todos os eidos, con respecto á xeración, con respecto a distintas capacidades que podamos ter cada quen, e despois esa cidade amable onde nos sintamos cómodas e onde teñamos a sensación de que ese espazo común é un espazo de toda a cidadanía que queremos conservar e preservar entre todos e onde queremos disfrutar, non? Entón, en ese eido temos moito avanzado, que moi en línea ahora cos Axenda 2030, cos obxectivos ODS, que nós, como digo, levamos estes últimos anos desenvolvendo por convicción e que en este momento todavía é máis acaecido pola situación de exixencia xa casi persoal e polas exixencias que nos están tocando a vivir dese diseño de cidade. Concelleira Elena Espinosa, por que Vigo apostan desde o goberno local? Bueno, Vigo fixemos noso plantexamento de pensar en global e actuar en local. Isto significa moitas veces o ter que integrar, como ben decía a alcaldesa de Lugo, moitísimas actuacións para que realmente estemos falando de políticas integrales en pro da sostenibilidade. De que estamos a falar cando falamos de políticas integrales? Pois estamos falando dende a habitabilidade, efectivamente estamos falando dende tráfico, pero estamos falando tamén de temas moi importantes como pode ser a saúde dos nosos cidadanos, o benestar dos nosos cidadanos, e todo isto non poden ser actuacións illadas, sino que teñen que ter todo un envoltorio, teñen que ter un contexto para que todo o que é a ciudadanía, e cando falo de ciudadanía falo de institucións e de persoas, camiñen hacia esa sostenibilidade final da cidade. Pero eu quixera tamén apuntar un tema máis dos que aquí se falaron, que ese crecemento no que temos que pensar as cidades e que en Vigo o estamos facendo ten que ser tamén non solamente un crecemento sostible, sino que ten que ser un crecemento integrador e un crecemento intelixente. E creo que se somos capaces de aunar, que nos en Vigo estamos intentando con todas as nosas forzas, teremos realmente esas cidades que todos ansiamos ter para as xeracións futuras. Deputado, escoitábamos o alcalde da cidade de Pontevedra falar dese modelo de cidade, no que veñen traballando xa nas últimas décadas. No caso de toda a provincia, a través da institución provincial, que queren conseguir a través dese plan agora? Ben, eu creo que non me vou a reincidir un pouco no que xa falaron os meus compañeros a respecto do que se espera pola parte da sociedade das cidades do futuro. Creo que xa hai unanimidade, creo que ademais o COVID viu a traer un vento de cola que favorece que os cambios que teñen que facerse nas cidades para pensalas para as persoas, porque nos demos conta que as persoas non tiñamos o noso propio espacio e hábitat para poder convivir nunha sociedade pospandémica, non? E entón eu creo que hai unha inercia favorable hoxe en día a cara
cara a transformar cidades para as persoas. Nos percibimos desde a Deputación de Pontevedra porque vemos cada vez máis os distintos concellos como se dirixen a nos para que os asistamos, os axudemos a poder camiñar cara a ese fin. Non? Eu aquí se quería introducir unha idea, non? De que moitas veces isto se chama cidades sustentables e estamos falando de cidades. Eu represento aquí unha Deputación de Pontevedra, unha deputación, un organismo bueno, pues que en teoría a súa finalidade é asistir aos municipios máis pequenos, non? De menos de 50.000 habitantes, pero que na provincia de Pontevedra, se nos damos conta, pois, se quitamos os dous municipios da provincia de Pontevedra que son maiores de 50.000 habitantes, que son Vigo e Pontevedra, pois vive un 60% de sociedade pois que está aí, non? Entonces, e ademais, se nos temos en conta como se está habitada esa sociedade, realmente teríamos que estar falando dunha única cidade, é dicir, dunha cidade difusa, porque o que nos analizamos da Deputación de Pontevedra é que hai un continuo urbano alrededor de todas as rías baixas que hai que dar resposta de alguna maneira, e que vive moita xente, que non estas problemáticas que hai nas cidades tamén as hai na cidade difusa ou nese rubro urbano que hai na provincia de Pontevedra. Por iso a Deputación de Pontevedra, pois, bueno, con toda a humildade, decidiu coller o touro polos cornos e intentar lanzar o que é a rede Ágora de concellos polo espacio público, que non ven sendo outra cousa que intentar axudar, asistir aos concellos da provincia de Pontevedra para que poidan avanzar con os obxectivos claros e estratégicos de aquí a final municipal para que se gañe espacio público para as persoas. Agora non é máis que unha rede de acción institucional entre a Deputación e os concellos para incrementar sustancialmente o espacio público para as persoas daqui ao 2023. Imos a chegarnos a ese capítulo para gañar, para que os peóns gañen máis terreo nas súas cidades e na provincia pontevedresa. Que fixeron, que están a facer, que proxectos teñen en carteira, no caso da Coruña? Sí, no caso da Coruña, supoño que tamén no caso das outras cidades, Pontevedra xa, como ben dixo o alcalde, leva moitos anos implementando políticas de mobilidade sostible, un exemplo ademais para o resto de municipios, pero no caso da Coruña decía que a pandemia propiciou que medidas que se tiñan plantexado tomar ao longo do mandato, digamos que se tomaran dun xeito máis rápido, máis áxil, e forzados por unha situación que foi cando na desescalada todo o mundo, evidentemente despois de case 2 meses de confinamento obligatorio, quería sair á rúa, aproveitar o espazo público, pero ademais facelo en condicións de seguridade. E nese momento tamén nos decatamos de que, a pesar de ter espazos amplios e abertos, había certa sensación de que estábamos todos moi preto uns dos outros, que necesitábamos máis espazo aberto e, sobre todo, itinerarios máis seguros. Aí iniciamos medidas que, nun principio, foron de xeito temporal e que algunhas xa se consolidaron como definitivas. Falo, por exemplo, do paseo marítimo, o paseo marítimo máis longo de Europa, son 11 kilómetros de paseo marítimo, no que de repente saiu todo o mundo á rúa e ali confluían as bicicletas, os corredores, a xente que saía a pasear, entón decidimos reordenar ese espazo, gañar terreo ao vehículo privado e habilitar os carrís adxacentes ao que é o paseo para que por un lugar foran as bicicletas, por outro os corredores, por outro os cidadáns que saían a camiñar. Ese espazo delimitado de xeito temporal ao principio xa se convertiu en definitivo, xa hai habilitado un carril runner específico para corredores, ese carril bici que quedou definitivo gañando, como digo, metros a calzada e gañando espazo ao vehículo privado. Pero foi tamén medidas que se tomaron no centro da cidade, nos cantóns, onde ampliamos temporalmente a beira rúa collendo carrís da calzada e a día de hoxe xa van quedar definitivamente como espazos peonís. Tamén algunhas rúas se peatonalizaron temporalmente para favorecer o esparcimento, pero tamén que os locais de hostelería, que o pequeno comercio revivira despois do confinamento, peonalizacións temporais que cando eu, a verdade que as iba a visitar, ás veces tiña certo medo porque, a reacción cidadá de entrada hai
bueno, reacia, non? A peonalizacións deste tipo, e o que palpábamos era todo o contrario, eran os veciños pedindo que por favor esa rúa quedara xa definitivamente peatonal, porque pois facía moitos anos que non viran os rapaces xogando no medio da rúa. Alcalde Marchesi, Rúa Primavera, Mariscal Pardo de Cela, Monte das Moas son algúns dos espazos urbanos que xa se consolidaron como definitivamente peonís, e outros nos que o que fixemos foi habilitar unha coexistencia pacífica entre o vehículo privado e a cidadanía, onde prima a mobilidade peonil, onde prima que o cidadano teña espazo para camiñar, para andar, facendo itinerarios seguros, por exemplo, nos entornos e nas contornas escolares, e iniciamos pois esa transformación dunha ronda peonil. Na cidade hai dúas rondas para tráfico rodado, a ronda de Nelle e a ronda de Outeiro, e iniciamos esa ronda peonil que cruzará a cidade con 3,5 kilómetros de rúas peonís ou semipeonís, dos cales pois xa levamos máis dun kilómetro consolidado como espazo para o cidadán. Son medidas que, como digo, se tiñan previsto tomar máis a longo prazo, ao longo do mandato, pero que a pandemia, que trouxo moitas cousas malas, pero tamén algunha positiva, pois nos deu a oportunidade de favorecer estas transformacións urbanas que de outro xeito levarían máis tempo. Bueno, non sei se no caso de Pontevedra xa tamén aconteceu algo similar, no resto preguntaremos esa mesma cuestión, se introduciron algún cambio na pandemia e se chegou para quedarse, pero contennos tamén, o alcalde de Pontevedra falaba desa porcentaxe, 70% de espacio para as persoas, ese protagonismo cunha porcentaxe relevante, como se chegou ata o punto actual? A través de que iniciativas? Bueno, a ver, o noso é un proceso dinámico, inda que hai algunha xente que non o entende, é un proceso dinámico, non? De tomada de decisión política de recuperar a cidade para as persoas e o espacio público maioritariamente para as persoas e non para os vehículos a motor, pois ese é un proceso que se foi facendo pouco a pouco. Curiosamente, tiñamos avanzado moitísimo a respeito desa mellora do espacio público. Obviamente, en Pontevedra non hai verarrúas de 1,5 metros, nin de 2 metros, senón que son de 2,5 metros, 3 metros, ou plataformas únicas onde hai espacios de convivencia ou peatonalizados, de maneira que a xente sale á rúa non ten dificultades para guardar a distancia. De todas formas, nesta pandemia sí que cortamos algunhas rúas tamén, sobre todo para darlle facilidades aos alumnos de entrada e salida de algún colexio e para, cando salen ao recreo, que tuveran espacio suficiente. Bueno, pois curiosamente, hubo protestas por cortar algunha rúa, despois de 22 anos cortando rúas, porque sempre hai un sector, curiosamente, que é recalcitrante, sempre son os mesmos. Eu me acordo, cando peatonalizamos o centro histórico no 99, hubo un recurso judicial presentado pola oposición diante do xuzgado, dicindo que o alcalde non tiña competencias para peatonalizar o centro histórico, non? Perderon os 8 anos no Tribunal Superior de Justicia de Galicia, pero nunca retiraron o recurso. Ahora, eso sí, de boca fora se fala de que están a favor da peatonalización. Quero dicir que as decisións de como queremos que sea unha cidade é unha decisión política, e os alcaldes e alcaldesas temos competencias sobre o espacio público, a que destinalo e como controlar o tema da circulación. Pero sempre vai haber resistencias a todo eso, non? E, en todo caso, a miña opinión é que esa resistencia normalmente bueno, por algunha xente que pode pensar que perde privilexios, porque teña medo aos cambios, pero realmente recuperar a cidade para as persoas funciona e os cidadáns están orgullosos da súa cidade. E depois hai unha parte importante e é que nosa experiencia que temos é que o centro da cidade nos últimos 20 anos creceu un 30% respecto ás parroquias ou respecto ao crecemento de toda a cidade. Quero decir que hai unha apetencia por vivir nunha cidade que teña alta calidad de vida, que teña todos os servicios, que teña o tráfico calmado, que se respire aire limpio todos os días, que non haxa ruídos, que se poida. Eu hoxe tuve un xornalista do periódico público portugués, e cando veñen á alcaldía eu abrolle sempre a ventana da terceira planta e lle digo, escoita, e na terceira planta se escoita falar a xente na rúa, nunha rúa que hai 20 anos tiña 14.000 vehículos diarios pitando continuamente. Esa é a diferencia total que os cidadáns aperciben e que ademais funciona. Eu sempre digo que non hai que ter medo a avanzar en esa línea.
os espacios públicos das cidades son un dereito tan importante como a saúde ou a educación, porque é un dereito, é onde se produce a cohesión social no espacio público, onde todos somos iguales diante da lei, todos andamos, obviamente, e, polo tanto, percíbese como bo e percíbese como apetencia para vivir e a ciudadanía se sinte orgulloso deses espacios. Avanzar na velocidade, que é un tema importante, no ano 2000 aprobamos a velocidade 30 en toda a cidade, no 2013 en todas as vías municipais e no 2019 aprobamos a velocidade 10 nos espacios de convivencia, que se reduce a 6 cando hai moito tráfico peatonal, pero que vamos adaptando as ordenanzas ao que demanda a sociedade pontevedresa e ao que demanda unha convivencia no sentido amplio da palabra, eso que decía Cerdade, que cando salgas da túa casa á rúa, que atopes un espacio que sea continuidade da túa propia casa e que sea seguro, accesible, etc. Entón, eso, eu animo a todo o mundo a que avance, aínda que haxa algunha que outra protestilla. Imos ir de contado con Lugo, pero mencionaba o tema da velocidade o alcalde de Pontevedra e a alcaldesa. A Coruña tamén foi pioneira, non? Con Coruña 30. Sí, a Coruña foi a primeira das cidades galegas, máis alá de Pontevedra, en establecer a limitación de 30 km/h antes de que fora xa anunciado pola Dirección Xeral de Tráfico. Na pandemia tamén habilitamos rúas onde a velocidade máxima era de 20 km/h porque eran rúas de preferencia peonil, barrios con moita densidade de población, como pode ser a Agra do Orzán, onde a accesibilidade non é total, as beiras rúas son moi estreitas, hai moita densidade de tráfico e o que se fixo foi habilitar a calzada para o tránsito peonil, dando preferencia aos peatóns frente aos vehículos e, polo tanto, limitando esa velocidade a 20 km/h. Eso fai que non solamente se calme o tráfico, que aprendamos a convivir uns cos outros, sobre todo que vai o volante do seu vehículo privado, que aprenda a convivir cos cidadáns e tamén con outras formas de mobilidade. Aprobamos a ordenanza para os vehículos de mobilidade persoal, coas bicicletas, aumentando en 500 unidades as bicicletas en máis de 50 estacións novas de Bici Coruña para que estea en todos os barrios. Canta máis oferta, máis demanda, e, polo tanto, a estendimos a toda a cidade, un xeito de aprender a convivir, de calmar o tráfico e, sobre todo, de facer unha cidade máis segura, pensando en todos, pero pensando tamén nas persoas maiores, en persoas con mobilidade reducida e os rapaces que van aos centros escolares camiñando e deben facelo nun entorno de seguridade. Imos ata Lugo, que están facendo? Que proxectos para recuperar máis espazos de Lugo para as persoas, para os peóns? Bueno, pois son distintos proxectos, é dicir, en Lugo xa se leva durante moitos anos traballando na pertanización do casco histórico, pero eu entendín que había que ir máis aló, non? Que creo que o Lugo do futuro, as cidades do futuro que nos estamos pensando e diseñando a través de distintas estrategias, casi todas elas financiadas con fondos europeos, tiñan que ir un paso máis aló, que tiñan que ir en clave da sostenibilidade, que eses espazos públicos tiñan que ser sostibles, non? E, polo tanto, pois a través, como digo, de distintos fondos europeos, desde o Smart City, donde o denominador común, bueno, de todos eles é esa sostenibilidade e buscar esas cidades máis sostibles enerxéticamente tamén. Esa sostenibilidade tamén tiña que vir da mão das novas tecnoloxías e, polo tanto, en ese Smart City donde un factor moi importante son a digitalización, novas tecnoloxías e digitalización tamén no eido da recollida de xestión de residuos, ou xestión de residuos tamén nas zonas rurales, e, polo tanto, aí dimos un paso tamén importante. Despois, outra das estrategias que temos dentro das EDUSIS, unha estrategia de cidade que busca a integración, precisamente, a discontinuidade urbana, aproveitar a riqueza que temos en esa discontinuidade urbana, que no noso caso é un patrimonio da humanidade, como é o camiño primitivo, pero temos a vía romana 19, temos restos arqueolóxicos, e, polo tanto, poñer en valor todo eso, respetando o entorno, e tendo unha zona verde, un pulmón, un oxígeno ao lado do casco histórico, queríamos aproveitalo e buscando tamén a integración de outro elemento vertebrador da cidade, como é o río Miño, na propia cidade, na propia muralla, no propio corazón do casco histórico. Isto estamos a facer, como decía, a través da estrategia DUSI, que busca tamén pechar un cinturón verde que temos, casi se pode decir que circunscribe toda a cidade, ininterrumpidamente, son máis de 10 km de cinturón verde
en uns paraxes naturales impresionantes e, polo tanto, pois, esa conectividade que queremos facer a través da mobilidade, que tamén é un factor evidentemente importantísimo no modelo de sostenibilidade, pero tampouco é o único. Por iso tamén outro dos proxectos que estamos a desenvolver, en este caso un LIFE, pois, como queremos que crezcan as cidades. Queremos pois, facer cidades sostibles desde o diseño integral de toda a cidade. Temos o que será o primeiro barrio multicolóxico de España, barrio que está diseñado pois, en aumentar zonas verdes, incrementamos por 5 as zonas verdes que están recollidas ahora no Plan Xeral de Ordenación Municipal, donde queremos que o 45% das vivendas que se implanten ali nese barrio sean con carácter social, porque a integración tamén ten que ser vir da mão da parte social, evidentemente, non podemos que deixar a ninguén menos os máis vulnerables da cadea desprotegidos e, por tanto, tamén ten que vir en ese eido e ten que vir tamén pois, na posta en marcha de hortos urbanos, de bosques urbanos, o concepto da aldea urbana. E para iso estamos diseñando tamén o que será o xermen dese primeiro barrio multicolóxico de España, que é o edificio Impulsa Verde, un edificio que se está a facer con madeira, utilizando a madeira como elemento estructural. Este edificio, e dou 3 datos que son moi significativos, vai a supoñer un 74% de aforro enerxético, vai a ter un 90% de reduccións nas emisións de CO2 e vai a ter a capacidade de absorción de CO2, porque non só deixa de emitir, sino ten a capacidade de absorción de 280 toneladas de absorción de CO2. Por lo tanto, isto en un solo edificio. Imagínese o barrio multicolóxico e o crecemento que queremos que faiga a cidade de Lugo con este modelo pioneiro que será extrapolable pois, o crecemento de toda a cidade, en maior, menor medida, adaptando a realidade existente para integrar o que xa hai, pero este é o deseño de futuro. E a parte a vez que estamos diseñando ese modelo de cidade do futuro, esas cidades sostibles a través de a utilización de a madeira como elemento estructural, a vez estamos dinamizando os produtos da terra para xerar riqueza e xerar emprego verde e xerar pois, a bioeconomía, e, por tanto, isto é fundamental e por iso tamén complementamos pois, esa posibilidad de utilizar esos recursos naturales que a vez nun concello como Lugo, onde ten 330 km², unha extensión de zona rural moi importante e ten o 52% do seu territorio dedicado ao sector agroforasteiro, agroganadeiro forestal, pois evidentemente ten capacidade de crecer e así tamén asentar a poboación rural, que é outro enemigo que temos e que temos que combatir. A través deso tamén pois, temos posto en marcha outro proxecto moi importante que o Lugo Transforma, con 12 millóns de euros de fondos municipales propios, que é un fondo de capital riesgo para captar inversións, captar empresas e moito con ese denominador común que teñen que ser pois, esas empresas de capacidade de xerar riqueza a través do valor engadido, de máis I, e sempre con ese denominador común da sostenibilidade, enerxías limpias, bioeconomía, que pois, o modelo de cidade que estamos diseñando, estamos pois, xerando tamén unha marca de cidade, unha marca de Lugo sostible, Lugo verde, e queremos tamén con eso ser motor tractor, temos o Campus Terra que tamén nos define como esa cidade de sector primario, esa cidade que aposta pola dinamización a través das súas riquezas, do produto autóctono, e que temos esa capacidade de crecemento e de xerar riqueza, e de feito, bueno, pois xa hai moitas empresas interesadas en implantarse na nosa cidade con ese denominador de enerxías limpias e ese denominador de bioeconomía. Por lo tanto, así cubrimos pois, esas todas patas que falaba primeiramente de por que un decide vivir na cidade que vive. Primeiramente, pois, as oportunidades, porque senón, desgraciadamente, unha persoa nova, se non ten traballo, ten que coller a maleta e marchar, e, por lo tanto, xerar esa riqueza e a través das potencialidades e riquezas que temos como cidade e despois facer esa cidade amable, sostible e integradora do futuro que, pois, así de forma moi somera e moi podíamos profundizar muitísimo máis en todos e cada un dos proxectos, pero a cidade que estamos diseñando, que levamos pois, estes últimos 6 anos diseñando a través das distintas estrategias e complementadas tamén cos propios orzamentos municipales, donde pois, estamos a facer, dentro do eido da mobilidade tamén, pois, unha cidade de 30, bueno, acórdome cando puxen a ronda no pasado mandato a 30 por hora, en videoparodia incluído,
que creo que hai que tomalo tamén pois, con un tono non? Pois de crítica graciosa en ese sentido, pero evidentemente calquera decisión política que se tome, e son decisións políticas ao final, calquera decisión política que se tome vai a ter pois, a súa parte de crítica, porque habrá xente que non a comparta, non a entenda ou non a visualice de momento, non? Porque é certo que moitas veces como sociedade somos reacios aos cambios, pero eu creo que debemos de ser arriesgados e debemos de apostar polo que realmente creemos. Eu creo que temos a obriga de buscar esas cidades resilientes, esas cidades proactivas, esas cidades loitadoras contra o cambio climático se queremos deixar un legado ás xeracións futuras. Bueno, un Lugo, que xa comezamos a visualizar a través dese barrio multiecolóxico, ese edificio Impulsa Verde. No caso de Vigo, imos ata cara a cidade olívica. Que están a facer para que o peón teña máis protagonismo, para que os veciños tamén gañen ese espazo público, tamén en materia concelleira de accesibilidade? Vamos a ver, en Vigo temos, creo que 2 proxectos estrella, que están tamén moi vinculados ca propia orografía que ten a cidade. Entón, un diles é o que se conoce como Vigo vertical, que o que trata é de salvar eses desniveles que hoxe ten a cidade e que impiden moitas veces que a xente poda ir andando e faga un recorrido que teóricamente sería curto, pero que debido á pendiente que existe, lle obligaba moitísimas veces a coller o coche. Estamos creando 4 unións dende a parte máis baixa da cidade anda a parte máis alta, que se compoñen nunhos casos de ascensores e noutros casos de ramplas que permiten precisamente que a xente poda ir andando e creando, ademais, nesas zonas determinados espacios de recreo pos ciudadanos. Para que conozca a cidade, pois estamos unindo, por exemplo, dende o Náutico hasta a Avenida da Hispanidade, ou estamos unindo dende a Avenida de García Barbón hasta a Vía Norte e o barrio de Ribadavia, ou desde o Auditorio, o Castro, ou desde a Gran Vía, a Plaza de España e o futura Cidade da Xusticia. Parte desto está feito nestes momentos, outra parte está desarrollándose hoxe en día e nos quedaría xa moi pouquiño para rematar todo este gran proxecto que, insisto, está dedicado aos cidadáns, pero tamén ten outra connotación, o evitar efectivamente que os coches salían á rúa, evitar as emisións de gases de efecto invernadeiro e crear ese medio ambiente sustentable que todos necesitamos. Hai outro proxecto no que estamos xa traballando, temos máis de 700 rúas humanizadas. Isto significa ganar zonas tamén dentro das antiguas rúas que temos para que a xente poda andar en detrimento do que o vehículo, é dicir, moitas veces había rúas que tiñan 2 carriles en cada sentido e ora queda un carril en cada sentido e o resto do espacio se está dedicando á cidadanía. Estamos a falar de máis de 1/3 de todas as vías e calles que hoxe temos en Vigo. Aumentamos tamén moito o carril bici, seguimos creando novas zonas para carril bici, donde, lóxicamente, hoxe vai a ser xa compartido con outros vehículos de mobilidade personal, pero que tamén se pretenden crear determinadas arterias que permitan intercomunicar toda a cidade, intercomunicar sobre todo ca zona das playas, das zonas de recreo, pero tamén zonas moi vinculadas co deporte ou con centros educativos para que podan utilizar o que é a bicicleta ou outros transportes máis eficientes en todo o percorrido para a cidade. E a mí si me gustaría tamén apuntar un pouco o que decía eu ao principio da miña intervención, que isto temos que facelo tamén con proxectos innovadores e poño 2 exemplos. Nas rampas, por exemplo, que estamos levando a cabo na Gran Vía, o chan é xenerador de enerxía. É dicir, que ao contrario do que moitas veces estamos habituados a ver, que son proxectos que consumen enerxía, neste caso son chans que chegan a producir enerxía no seu uso continuo. Tamén hai outros temas que non comentamos aquí, pero que van tamén en favor desas cidades, que a ecoeficiencia. Ecoeficiencia nas instalacións lumínicas que temos na cidade, a ecoeficiencia na auga, que
nos permite un aforro importante nun recurso como a auga, que ainda que estemos en Galicia, sabemos que cada vez é un ben máis escaso e que isto conleva tamén moitas veces apostas políticas decididas por cambiar toda a iluminación que hai nunha cidade ou por meter tamén determinados sistemas integrados que nos permitan alarmas e que nos permitan chamadas de atención que no caso de Vigo, no que temos xa posto en experiencia, nos hemos aforrado un 20% en consumo de auga e pretendemos seguir tamén nesa dinámica. Xa que está falando de auga, alcalde de Pontevedra, preguntarlle polo que están facendo, ademais con moi bons resultados precisamente nese campo, non? Tratando de xestionar da forma máis responsable posible ese recurso. A ver, é que o tema é ter un plantexamento cando hai unha frase que a mí me gusta moito, dice, cando o rumbo é certo, todos os ventos son favorables, e iso é aplicado a un proceso integral. Nós, cando peatonalizamos unha rúa, ou cando transformamos unha rúa, transformámola de baixo a arriba, quer decir, que vai desde o servicio de agua, servicio en fin, de rede de cabo, rede de gas ciudad, rede, etc. Nos, as primeiras obras que fixemos foron no centro histórico e o primeiro centro histórico cableado na súa totalidade e con gas ciudad de Galicia foi o centro histórico de Pontevedra. Outra cousa é que non chegue exactamente a todas as casas, porque hai casas que interesa ou non, pero temos a rede absolutamente montada. Aí cambiamos todos os servicios, absolutamente todos os servicios. E esos servicios vai a rede de pluviales, a rede de residuales, separativo de pluviales e residuales, etc. etc. Por lo tanto, toda esa inversión continuada durante 22 anos fai que neste momento teñamos un servicio de agua onde as perdas do servicio de agua é do 3,5% de toda a agua que se depura. Nos depuramos 9 millóns de metros cúbicos para Pontevedra e para algúns concellos de arredor e as perdas contabilizadas son o 3,5%. A Xenda 2030 fala de reducir do 20% de perdas, non sei exactamente no ano 2030, non? Neste momento temos a Xenda 2030 conseguida no ano 2020, para ese tipo de cuestión. Esperamos tamén cumplila no tema dos residuos domésticos, co tema da compostaxe, do separativo, etc. etc. Quero decir que cando as cousas se fan con un criterio global de recuperación do espacio para as persoas, de dotación de servicios, e se fai sistemáticamente, eu sempre poño o exemplo, non? Temos un puzzle, sabemos como é o puzzle e vamos colocando as pezas. E ao final acabas colocando todas as pezas. Se non sabes como é o puzzle, ou non tes perfectamente definido o modelo a que queres chegar, pois entón é moito máis difícil, non? Entón, neste sentido, nós sempre falamos de que temos un proxecto integral de unha cidade pensada para as persoas que atende aos aspectos importantes que son a reducción da contaminación e do ruído, polo tanto, loita contra o cambio climático. Os nosos datos son do orden dun 70% de reducción nos últimos anos das emisións gaseosas dos vehículos que circulaban pola cidade dunha forma masiva e improcedente, innecesaria. Nos falamos de tráfico de necesidade. Cal é o tráfico necesario para que a cidade funcione? E o tráfico necesario para que a cidade funcione é moito menos do que creemos, non? E, desde logo, non é o tráfico de paso, nin é o tráfico de búsqueda de aparcamento, simplemente é o tráfico que accede aos seus garaxes, o transporte público, a actividade económica, a mensaxería, os servicios, ou as emerxencias, e incluso os vehículos privados que obligatoriamente teñan que levar un peso ou algo así, non? E para iso diseñamos o espacio público para que os aparcamentos sean de servicio, non sean de aparcar o coche. Eu sempre digo, a mellor son un pouco bruto, pero eu sempre digo que o alcalde non ten a obligación de buscar un aparcamento a nadie e que o feito de que teñas un coche non che dá dereito a aparcar onde che dé a gana, porque ocupas o espacio de 5 personas ou 10 personas. Por lo tanto, nós somos moi duros en ese tema. Se queremos unha cidade sostible, cohesionada, resiliente, temos que roubarlle espacio ao coche na cidade e, polo tanto, reducir drásticamente os tráficos de vehículo privado na cidade. Se non facemos eso, é imposible. E o estamos facendo e eu creo que está dando resultados, simplemente. E no caso da compostaxe, que tamén o mencionaba, son pioneiros en Pontevedra, xunto con Bilbao, outra cidade española, tamén como están procedendo de compostaxe individual, en colector, comunitario? Nós temos
prácticamente os dous, bueno, temos composteiros comunitarios para todas as vivendas unifamiliares do rural, das 15 parroquias, dos 120 km cuadrados, dos 300 núcleos de población, temos composteiro individual para cada unha. Neste momento hai 2/3 desas vivendas teñen composteiro individual. Temos composteiros comunitarios que están funcionando de maravilla porque están producindo un compost de altísima calidade en barrios onde hai espacio para colocalos, en barrios na zona verde, etc. E logo temos o contenedor marrón, que eso sí está experimentalmente empezándose, prácticamente xa en todas as rúas, que ten a súa propia chave, que a xente individualmente bota nun contenedor marrón, que o estamos levando de momento a unha planta de compostaxe que non está no concello. Pero a idea sería facer unha planta de compostaxe e recoller o 100% dos bioresiduos que se producen na cidade, e eso agora se llevan chamar recursos municipales, porque son recursos. En menda po solo, é cousa que estamos queimando e que se podría estar utilizando como un recurso para enriquecer o solo, pois non sei, en plantacións extensivas ou incluso xardíns, etc. E estamos traballando neso xunto coa Diputación, no plan Revitaliza, que está traballando tamén cos composteiros comunitarios e está apoiando os pequenos concellos que queren avanzar dunha forma clara na reciclaxe de residuos sólidos urbanos, especificamente dos bioresiduos. Imos a ese plan agora, a toda a provincia pontevedresa, no seu conxunto a través da Deputación. En que principio se basea? Teñen moi claro esa folla de ruta, non? Se me permites, só dous antecedentes, non? É que é moi importante cando se fan políticas realmente transformadoras a valentía e a determinación para tomalas, eu creo que é fundamental eso, non? E a Deputación de Pontevedra sí que tivo a valentía e a determinación hai 4 anos, no inicio do mandato de 2015, a abordar, por exemplo, o Plan Revitaliza que acaba de nomear o alcalde de Pontevedra, que é un plan de xestión de residuos, de asistencia tamén aos pequenos concellos que queran abordar a xestión da compostaxe, que está dando uns resultados nestes momentos moi interesantes, porque xa hai 6 concellos da provincia de Pontevedra que case chegaron, un chegou e os outros 5 case chegaron ao cumprimento da Directiva Europea da reciclaxe do 50% dos residuos, algo que non pasa. Temos unha Directiva Europea aí que acabou o 31 de decembro de 2020, decía que había que reciclar o 50% dos residuos, pero casi ningún concello cumpliu. Pois gracias a ese impulso do Plan Revitaliza se fixo eso e hai varios concellos pequenos que xa están case chegando a ese índice, non? E no 2015 houve un cambio radical tamén na xestión da rede das infraestructuras viarias que ten a Diputación. 1.700 km de estradas, que son estradas que, se entendemos a realidade urbana da provincia de Pontevedra, son estradas que pasan por espacios, son espacios públicos, e hai que concibilos como rúas do noso territorio. Nos, no 2015, nos autoimpuxemos uns criterios que ningunha administración xestora de infraestructuras, ata que eu sei, está facendo nestes momentos, que é entender que a prioridade ten que ser o territorio e non a estrada. É dicir, a estrada ten que adaptarse ao territorio, a cidade, a parroquia, a vila, por onde pasa, e non ao revés, e non que a prioridade sexa chegar deste punto A a este punto B no menor tempo posible. Non, porque nese punto intermedio, e máxime na provincia de Pontevedra, que é, por certo, un dato, a provincia de Pontevedra é a provincia que ten os seguros máis caros de todo o Estado, eso é debido á sinistralidade provocada polo noso modelo de asentamento poboacional, pois, máxime nesta provincia, é fundamental ter en conta que hai que priorizar o territorio por onde pasas e non chegar dun obxectivo A a un obxectivo B. Eses principios que nos autoimpuxemos de pensar nas persoas, pensar tamén nos outros usuarios das estradas, que son aquelas persoas que van camiñando, aquela señora que ten plantas patatas xusto enfrente da súa casa, ou aquel bar que xenera persoas que van a ver, ou aquel que vai camiñando dun punto a outro. Pensando en todo eso, se pensamos prioritariamente as estradas, pois facemos políticas de calmado de tráfico, de adaptación, de plataformas únicas, tamén nas estradas, porque hai que pensarlas nas vilas. Que é o que fixemos a partir de 2019? O que dixemos de 2019, vamos a intentar axudar, asistir aos concellos para levar ese modelo que implantará a Diputación nas súas estradas, xeralizalo nos seus, dun xeito de asistindo aos municipios, nos municipios pequenos. É dicir, estas políticas que as grandes cidades están facendo, por facilitarlle, impulsar, que a Diputación impulse que se fagan. Para iso creamos unha rede de concellos de libre adhesión, que é a rede Ágora, que obriga aos concellos a asumir uns principios, que é a filosofía que nos defendemos. Os concellos teñen que comprometerse e comprometernos aprobando en pleno que asumía estes principios e que iban a incrementar sustancialmente o seu espacio público destinado para as persoas
de aquí ao final de mandato, é dicir, máis alá de filosofía, hai un objetivo concreto, chegar ao 2023 e poder decir, con este plan agora, a Diputación conseguiu arrastrar aos concellos a que se incrementase o espacio público para as persoas nas súas distintas vilas, nas súas parroquias, etc. etc. Lanzámoslo, curiosamente, queríamos lanzalo, chegou a pandemia, nos collou a pandemia polo medio, lanzámoslo, curiosamente, foi das primeiras iniciativas que lanzamos, foi en xuño, despois da pandemia, e a verdade é que tuvemos unha gran aceptación, porque 54 concellos da provincia, dos 61 concellos, xa están adheridos e que reciben esa cambio, reciben asistencia técnica da Diputación, reciben participación en distintas xornadas de formación, como a Facultade de Ágora que estamos facendo, e reciben tamén axudas económicas. Neste sentido, se me permites, vou a dar un dato que creo que é unha primicia, porque ainda non o dixemos, que lanzamos unha convocatoria de axudas para que os concellos presentasen proxectos de recuperación de espacio público coa condición de que tiñan que incrementar metros cuadrados para as persoas. Pois máis de 40 concellos van a ser subvencionados, axudados neses proxectos, estamos falando de 40 proxectos que van a representar 136.000 metros cuadrados de espacio público destinado ao 100% para as persoas na provincia de Pontevedra, supoñendo un incremento respecto que había dun 230%. Esperemos executar eso neste mandato e outras iniciativas que tamén estamos facendo para, desde un puxe que pode ter a Diputación, intentar arrastrar os concellos, tamén os concellos pequenos, que, por certo, nos concellos pequenos, as problemáticas que temos de que non se aplican políticas de recuperación do espacio público nas cidades, nos concellos é peor. É dicir, o cumplimento que manda a OMS dos 10.000 pasos para prever as enfermidades cardiovasculares, nos sitios pequenos é peor. É dicir, cando vou a Madrid e mido, camiñei moito máis que cando vivo no meu concello de 14.000 habitantes. A problemática de obesidade infantil, de falta de autonomía, todo este tipo de cuestións, o uso desmedido do vehículo, é peor nas vilas e pequenas cidades que nas grandes cidades. E iso tamén hai que dar resposta, é máis difícil, pero nós temos que dar resposta. Bueno, imos a esas grandes cidades, con esta análise do deputado pontevedrés. Quédanos claro que as súas cidades van ser cada vez máis verdes, que é unha aposta clara nos seus modelos de cidade. Concelleira, que se vai facer? Bosques verdes, corredores verdes, hai moitos proxectos. Que Vigo máis verde veremos no futuro? A través de que iniciativas? Sí, en Vigo tamén estamos traballando en dúas iniciativas que é propio o que chamamos o paisaxe integrado dentro de calquera actuación que se faga na cidade, pero tamén a creación de novos espacios verdes e a creación de o que poden ser os bosques cidadáns, con plantación de árboles e con plantación de arbustos para xenerar tamén esa nova ecosistema dentro de unha cidade. E hai un tema que a mí me gustaría un pouco, ainda que non está moi relacionado, que cando falamos tamén de cidades cara ao futuro, temos que pensar tamén en que proxectos económicos queremos xerar dentro desa cidade para completar o círculo e completar precisamente esa sustentabilidade. E en Vigo estamos loitando por dous. Un está vinculado co hidróxeno e outro está vinculado cunha fábrica de baterías. Bueno, isto significa tamén unha aposta por un modelo moi diferente, que inda que teñamos que manter o vehículo, non manter o vehículo que hoxe se conoce como de combustión, sino pasar a un vehículo eléctrico, pensando tamén nese futuro desa mobilidade moito máis sostible. Por lo tanto, é imposible neste pouco tempo que tivemos, eu creo que calquera dos que estemos aquí, facer unha relación, porque se vamos avanzando, seguramente se nos acordan un e outro dos proxectos nos que estamos traballando. Pero eu creo que, en definitiva, as cidades que estamos comprometidas, estamos apostando en todas e en cada un dos elementos e das políticas que estamos pondo en vigor. É dicir, calquera que este elaborando hoxe un plan de ordenación urbana ten na cabeza a sustentabilidade da cidade, non como mellor se facía fai X anos atrás. Cando un dá unha licencia para unha obra, está pensando tamén
en determinadas exixencias que antes non se tiñan en conta. E así, continuamente, en cada un dos elementos que nunha ciudad, que en definitiva somos os que estamos máis próximos aos ciudadanos, temos que pôr en marchas con políticas activas constantemente. Daí o que decía ao principio, temos que pensar en global, porque estamos nun mundo cada vez máis globalizado, pero actuar dentro do local. Bueno, é un Lugo alcaldesa bañado polo Miño, unha cidade bañada polo Miño, pero que vai ser cada vez máis verde, non? Falaba dese edificio pioneiro, impulso verde, soutos, bosque urbano, van seguir nesa liña, non? Sí, efectivamente, decir, nos temos a gran sorte de casi perimetrar a cidade con 3 ríos, o Miño, o Rato e o Fervedoira, o cual nos permite ter ese cinturón do que falaba verde, pero máis aló queremos seguir introducindo outros elementos, como poden ser os bosques urbanos, e cando falo de introducir, falo de feitos xa tangibles e palpables. Temos reforestado máis de 21 hectáreas de bosques urbanos, ademais en un enclave creo que importante entre os dos polígonos industriales que temos na cidade, do Ceao e das Gándaras, co cual eso vai a minimizar o efecto contaminante que poden ter esas naves industriales, eso contribuye a mellora xa de por sí no eido ambiental. Si temos en conta, ademais, esa reforestación, como vai orientada, por un lado temos unha serie de frondosas que vai a ir despois a produción de produción enerxética para peles. Por certo, Lugo tamén é a primeira cidade que ten unha rede de calor para suministro de instalacións municipales, é dicir, abastecemos a unha das piscinas públicas que temos con unha rede de calor municipal, instalacións deportivas, casa das asociacións que temos en ese entorno, é dicir, temos un entorno onde hai moitísimas infraestructuras, as naves de distintos departamentos, como pode ser Vías e Obras ou Parque Móvil, están abastecidas xa con esa rede de calor e, polo tanto, en ese caso tamén xa fomos pioneiros ou instalamos no pasado mandato adicando máis de cerca de 1 millón de euros para esta finalidade. Pero decía, eses bosques onde temos despois a parte dos enerxéticos, as frondosas para uso de madeira como elemento estructural, ademais sempre desde a sostenibilidade queremos que a trazabilidade da forestación tamén sexa un elemento fundamental en este eido, e temos de feito o edificio Impulsa Verde, que vai a ser o primeiro de toda España con certificación FSC, donde garantiza a sostenibilidade da forestación tanto ambiental como social, e polo tanto para nós tamén isto é fundamental e importante. E despois temos castiñeiros, temos un arboretum con máis de 55 especies distintas que sirven a vez tamén para oxigenar, paliar a contaminación, pero tamén incluso como elemento atractivo de zona de ocio, de esparcemento que queremos que sexa, unha vez que esteña máis implantado e xa con máis arraigo, as propias cepas marras que temos xa ali reforestadas, e tamén a recuperación dun enil, a recuperación dun humedal, a consecución dar un paso máis adiante para que sexa enil. De feito, temos tamén un recoñecemento por parte da FEN en este eido, plantexábamos o pasado 2 de febreiro o Día Internacional dos Eniles para seguir apostando por este entorno. Isto é casi se pode decir que xa na urbe, non? Polo tanto, donde é a zona de crecemento que ten a urbe. Fora deso, temos tamén proyectados ahora mismo máis de 1,5 hectáreas de bosque, de hortos urbanos, pero non un horto só para autoconsumo, que tamén que é moi importante, sino como elemento de paisaxe, como elemento de socialización, como elemento de interactuación, como zona de esparcemento, como elemento de socialización, porque queremos que esos espazos sean espazos propios do cidadán, que sexa como a proyección do seu entorno de confort máis aló da vivenda de cada quen. Queremos que esa zona de confort sexa todos eses espazos que estamos habilitando, e queremos darlle continuidade a ese cinturón verde, como decíamos, con eses 3 elementos vertebradores como son os ríos, evidentemente o Miño como buque insignia en este caso, pero recuperar todos esos espazos como é o entorno do fluvial, como é o Paseo do Rato, como é esa unión do Rato e o Miño, toda esa riqueza que temos, queremos que esteña integrada na cidade, non? Queremos que esos pulmóns verdes oxixenen tamén a cidade. De feito, Lugo se comportou, foi a mellor cidade galega en comportamento en canto a
nos últimos anos para paliar e minimizar esos indicadores, esos ratios que fan medibles estos parámetros todos e, por lo tanto, estamos no bon camiño de traballar en ese eido. Como decíamos, ese edificio Impulsa Verde vai a ser o xermen dese primeiro barrio multicolóxico, pero vai a ser o xermen de outra concepción de cidade, non? Esas cidades onde queremos introducir o concepto da aldea urbana, é dicir, traer o mellor do rural para as urbes non poden quedar alleas a este plantexamento e creo que ademais así a ciudadanía o exixe cada vez máis, non? En este eido. Dicía, alcalde Lores, dicía agora a alcaldesa de Lugo, non? Que imos no bo camiño nesta carreira cara a cidades máis sustentables. É o máis veterano aquí presente, ademais tomaba esa decisión nun momento no que a aposta de Pontevedra pois non era habitual, non? No resto de urbes. Pero te refieres en xeral? Digo que agora confirmas un pouco que esa aposta... A ver, nós temos foi unha boa decisión, non? Nós temos moi claro o modelo de cidade que queremos, non? Unha cidade compacta, unha cidade de multiservicios, unha cidade que aposte polo comercio local, que aposte polo espacio público, que aposte pola loita contra o cambio climático, e dentro dese camiño nós temos a desgracia de ter unha celulosa ao lado da cidade, que é unha desgracia moi grande, e que aproveito para, se alguén lle interesa ofrecer terrenos, pois que a pida. E tuvemos no ano 2006, porque alrededor da celulosa hai incendios forestales, porque hai monocultivo de eucalipto, e nós temos 7.000 hectáreas máis ou menos de monte arborado con eucaliptos mayoritariamente, e arderon do orden de 4.500 hectáreas en Pontevedra no 2006, cando foron os grandes incendios forestais. Pero eso veunos moi ben, porque hubo unha sensibilización da opinión pública acerca da importancia dos incendios forestais e dos bosques periurbanos, de maneira que naquel momento decidimos invertir en axudar a cambiar eses bosques periurbanos de eucaliptos por especies caducifolias. Fixemos un proxecto que se chama Monte Vivo, no que fixemos 16 proxectos de acordo coas comunidades de montes, 16 proxectos, eu creo que un en cada parroquia máis ou menos, que plantamos 400.000 árboles autóctonos nese proxecto, que logo ao final quedou un pouco fanado porque veo a crisis. No ano 2007-2008 aquilo foi increíble e agora estamos falando de facer parques forestais, non? Este ano pasado fixemos un parque de 400 hectáreas con plantación de 20 ou 30.000 especies autóctonas, fixemos outro de 70 hectáreas, estamos recuperando a plantación de oliveiras en colaboración coas comunidades de montes, porque entendemos que a cidade, se ten unha boa calidade do aire, moita parte desa boa calidade ten que ver cos bosques periurbanos, non? Nós temos a fortuna tamén de ter 3 ríos que cruzan a cidade, e máis, temos a fortuna de dar a 2 rías, porque nós, o Concello de Pontevedra dá a ría de Vigo a través do río Verduxo e a ría de Pontevedra a través do río Lérez, do Rons e do río dos Gafos, non? E temos eses seniles, temos 2 seniles, un do río dos Gafos e outro da Xunqueira de Alba, e temos varias xunqueiras que están ao lado, que veñen sendo así como ter o Central Park, diramos o tamaño, o Central Park, porque estamos falando de hectáreas, que se vai andando a eses sitios, andando perfectamente, cruzando simplemente o río e ao lado do centro histórico. Creemos que é moi importante todo o espacio natural, porque eso fornece de oxígeno a toda a cidade, e logo hai que evitar a produción de CO2 nas cidades a través da reducción drástica dos tráficos innecesarios, que eu volvo a insistir. A xente pensa que para que unha cidade funcione ten que haber montóns de coches facendo de botafumeiro de polución. Non é necesario. A cidade funciona con moitos menos coches e a sensación de seguridade que ten a xente ou que poida ir andando colos nenos pequenos, a súa autonomía, que se queden polas plazas, que xoguen nas plazas, iso é un pouco volver ao que facíamos nós cando éramos pequenos. Porque realmente, se empezas a ver datos, o outro día daban un dato, e é que en Reino Unido, en Europa e en España, os nenos están 35 minutos de media ao aire libre. Iso é inasumible socialmente. Hasta os presos americanos, os máis graves, teñen unha hora ao día ao aire libre nas cárceles americanas. Os presos máis malísimos de todo. E nós temos os nenos 35 días. Tú non podes soltar o neno nunha cidade tranquilamente, porque
Ningunha nai, que somos moi protectores, e os pais tamén, nos permitimos eso. Entón, hai que calmar o tráfico nas cidades, hai que facer as cidades habitables e compatibles aos usos. E os coches teñen que estar amaestrados, non poden correr. A velocidade hai que poñela, pero é un problema de concepción, non? E o gracioso do caso é que a cidade sea unha cidade compacta de multiservicios, que tes todos os servicios ao lado, maioritariamente os desplazamentos deben ser andando, que é moverse coa túa propia enerxía. En todo caso, transporte público máis andar, transporte público máis andar. Pero utilizar o mínimo, e de feito ten razón Uxío, no sentido de que cando nós peatonalizamos gran parte da cidade de Pontevedra, para que nos entendamos ben, tocamos as narices aos 70-80% dos condutores, cousa que non pasa nunha gran ciudad. Nas grandes cidades hai unha cousa que se chama demanda contrariada e a xente xa non quita o coche porque non pode movelo. Nunca máis dun 20 ou un 30% moven o coche nunha gran ciudad. En París, concretamente, o 10%. Os demais teñen na casa porque non teñen alternativa de moverse. Entón, non é máis fácil tomar decisións de restringir o tráfico nas pequenas cidades que nas grandes. É máis difícil, porque cabreas a máis xente. Que quere ir co coche a todos os sitios. Iso é unha realidade. E sacan o carné. Nas grandes cidades xa é un decrecemento de persoas que sacan o carné. Xa non usan. Estábamos dicindo que Galicia en xeral, pero que as cidades tamén están traballando para ser máis verdes, tamén a Coruña, corredor no novo Mesoiro, renovación de parques, de xardíns. Que proxectos hai en carteira, alcaldesa? Sí, bueno, o corredor do novo Mesoiro é un exemplo dunha actuación moi demandada nun barrio, un espazo, aínda que aberto, oscuro, cheo de maleza, que hoxe empezamos xa as obras a semana pasada para poder recuperar ese espazo, facer un espazo verde accesible con zona de parque infantil, de parque biosaudable e que vai dar servizo a multitude de veciños e veciñas que cando se asomaban ás súas fiestras, pois o que veían era un espazo absolutamente descuidado. Esas son actuacións que compre ir facendo en todos os barrios. Comentaba o alcalde de Pontevedra que cando se peatonalizaba unha rúa se empezaba dende abaixo, non? A rede de saneamento. Nós tamén traballamos na rede de saneamento, na mellora da recollida de pluviais, pero cando peonalizamos ou humanizamos, a palabra humanizar leva consigo implícitamente que non únicamente se retiren os vehículos, sino que ese espazo sexa agradable, que apeteza estar ali, pasear, sentarse, e por iso coidamos moito o mobiliario urbano que se coloca e, sobre todo, procuramos sempre que se planten árbores nas zonas que se humanizan, que se penalizan e que se fan de novo, porque queremos procurar que cada espazo, aínda que sexa pequeno, sexa un espazo agradable. Sin esquecer os grandes pulmóns verdes que ten a cidade, o Parque de Santa Margarita, pois iniciamos un proceso aprobado en Xunta de Goberno hai escasos 15 días de 3,5 millóns de euros para recuperar o que é o gran pulmón verde da cidade da Coruña, ese Monte de Santa Margarita, que precisa dunha actuación integral, pero tamén o facemos con xardíns históricos, como é o caso dos xardíns de Méndez Núñez, onde se recuperou esa rosaleda tan simbólica para os coruñeses e se está a facer unha actuación integral nese parque, no centro da cidade. Por certo, unha recuperación que ven despois de prohibir o botellón, porque era unha zona tradicionalmente de botellón, onde, bueno, pois preto de 700, 800 ás veces, ou 1000 mozos e mozas consumían alcohol os fines de semana, xoves, os venres, os sábado. As toneladas de lixo que se recollían eran, bueno, pois superaban todas as estadísticas, pero sobre todo tamén o que pasou foi que se deteriorou moitísimo un espazo no centro da cidade, un xardín histórico onde tradicionalmente pois se disfrutaba familias, nenos, nenas, xente máis maior, menos maior, os cans, e que de repente pois era impracticable polos restos que quedaban de botellas, de cristais, unha decisión
como estas, non? Que ás veces parece impopular que vamos facer se se proíbe o botellón, pois non pasou nada. O que sí pasou foi que se recuperou ese espazo no centro da cidade para disfrute de todos os coruñeses. Esa son actuacións que se van facendo e que se vai humanizando, como é o trazado dos tramos máis duros do paseo marítimo, que poden ser dende a zona da Maestranza ata o polígono de Durmideiras, máis ou menos, un tramo que, pola súa orografía complicado, porque é o único que ten pendente ascendente, moito cemento. O que imos facer aí con fondos europeos é precisamente humanizalo, ampliar a zona verde, baixar eses xardíns da Maestranza cara ao paseo marítimo e facer un tramo máis amable. Actuacións que van englobadas nunha, o que dicía ao principio, non? A procura dunha cidade máis sostible, máis resiliente, máis amable, máis cohesionada socialmente, máis compactada, sobre todo unha cidade na que a xente desfrute do espazo público que é o espazo de todos. Si, se me permites, queria engadir dúas cuestións, unha que non se falou aquí aínda e me parece sumamente interesante, e que ten no marco un pouco de que temos diante de nós, despois da crise pandemia, unha oportunidade, como todos os fondos europeos que van a vir de diñeiro, non, para reactivar a economía e para esa saída un pouco da crise e demais. E ademais todos estes fondos, se parece que todos os plans, non só a nivel español, sino a nivel europeo, se encaixan nunha unanimidade, creo que é de toda a civilización, todo o mundo máis ou menos está de acordo, a Xenda 2030, ODS, todo o mundo máis ou menos está de acordo en todas as teorías, creo que, excepto o mellor Trump, todo o mundo máis ou menos está de acordo nesa teoría, e os fondos europeos que van a vir, en teoría, é para atacar o cambio climático de vez e enfocar ese problema de vez. E eu creo que moitos dos problemas que aquí se falaron nas cidades teñen a ver con que durante moitísimos anos, incluso antes da miña xeración, pois a industria automobilística introduciu o vehículo como un ben privado sinónimo de estatus social. E iso nos condicionou socialmente ata o punto de entender ata o punto de que seguramente os primeiros xoguetes que lle comprábamos aos nosos nenos é un coche para que pudese conducir, non? E iso introduciuse na sociedade e foi introducido intencionadamente por un lobby da industria automobilista que move moito diñeiro, non? Digo isto porque sería unha pena que a conta do cambio climático, de atacar o cambio climático, pensemos que a solución das cidades pasa os coches que se crean con combustibles fósiles a coches eléctricos, porque é certo que o coche eléctrico soluciona un dos problemas, que é non emitir CO2 á atmosfera, pero ten outros moitos problemas non os soluciona, non? E os fondos de Next Generation, pois, estaría ben que se medise ben eso, porque que non significase, outro día li unha noticia, falaba dun megaconsorcio entre tres multinacionais de 1.000 millóns de euros para impulsar o coche eléctrico e que eso non quedase en sustituir un coche movido por combustibles fósicos con coche eléctrico. Esa é unha cuestión que quería sinalar, non? E logo a segunda cuestión é que os fondos do Next Generation non se queden como parece que se van a quedar segundo as manifestacións de interese que se están vendo, por exemplo, a que lanzou o Ministerio de Mobilidade e Transportes a Xenda Urbana, que limita eses 750 millóns de euros que se van a sacar, que limita a que poidan acceder só cidades, municipios de máis de 50.000 habitantes, que eu creo que evidentemente que limitaría o acceso a moitas outras cidades, outras vilas que tamén teñen as súas problemáticas e, insisto, eu creo que é máis grave aínda, como falamos anteriormente. Bueno, pois xa comprobamos no transcurso deste encontro, 4 cidades e unha provincia que traballa para ter un futuro moito máis sustentable. Uxío Benito, responsable deses áreas de mobilidade, de espazo público da Deputación de Pontevedra, grazas por acompañarnos. Gracias a vos. Elena Espinosa, tenente de alcalde de Vigo, concelleira de Economía, Empresa e Seguridade, graciñas tamén. Graciñas a vos. Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, grazas por acompañarnos. Grazas a vos pola invitación, é un placer. E Miguel Anxo Fernández Lores, alcalde de Pontevedra, grazas tamén por participar neste encontro. E Inés Rei, alcaldesa da Coruña. Un placer, moitas grazas. E a todos vostedes, continúen co resto de sesións destas xornadas de sustentabilidade. Grazas pola súa atención.